O BNG comparecía esta mañá para dar conta da resposta do Goberno Central en relación coa paralización do proxecto da residencia de Ribeira nas Saíñas, por tratarse dunha zona potencialmente inundable. A Xunta anunciaba en 2025 que a instalación non podería construirse na parcela en base a unha modificación da normativa que, tal e como denunciaron os nacionalistas, non se ten producido. Dende aquel momento, o Bloque Nacionalista Galego non estivo de brazos cruzados, estivemos recabando toda a información e hoxe podemos dicir xa con dúas respostas do Goberno do Estado que eso era directamente mentira. Por tanto, estas dúas respostas veñen a confirmar o que no seu día dicía o propio informe do técnico municipal, que non existía unha normativa vixente que impedise a construción da residencia pública das Saíñas. Por tanto, o que vemos, estamos ante a constatación de que a Xunta de Galiza mentiu a todos os ribeirenses usando un falso pretexto, é dicir, empregando a mentira como arma política e empregando as institucións que tiña no seu poder, neste caso Augas de Galiza e dende a propia Xunta, para derrocar un goberno lexítimo e que estaba gobernando en interese de toda a veciñanza do noso concello. Esixen, polo tanto, que se retome este proxecto no que xa se teñen investido 800.000 euros de fondos públicos e que se atopa nunha fase moi avanzada de tramitación, posto que tan só está pendente o informe de Augas de Galicia. Falta un único trámite, que é o de Augas de Galiza, e, por tanto, a residencia poderíase estar construindo antes de que remate este ano 2025. Segundo os nacionalistas, a paralización do proxecto respondeu a unha estrategia partidista do Partido Popular para desautorizar o Executivo ribeirense meses antes da presentación da moción de censura. 5 anos despois de miles de anuncios e de moitos cartos orzamentados nos orzamentos da Xunta, volvemos á casiña de saída. E, baixo o noso punto de vista, só existe unha razón para que estemos como antes do ano 2021 nesta comarca. E a razón non é outra que os intereses partidistas do Partido Popular. Acusan o Goberno autonómico de non ter previsto executar a residencia a curto prazo, a pesar de ter anunciado xa un novo emprazamento, posto que non aparece partida consignada nos orzamentos deste ano. Onde van eses cartos que ano tras ano orzaban ou aparecían nos orzamentos da Xunta de Galiza, pero que nunca chegaron a executar e que xa desaparecen porque non teñen previsión desde o Goberno do Partido Popular de realizar en este ano 2026 ese proxecto de residencias.